Bueno, boas tardes. Antes de nada, querería explicar que fai un tema destas características nun encontro como este, non? Como algúns de vos sabedes, pois nos últimos tempos está a despertar en Galicia unha certa conciencia da gastronomía non só como papatoria, digamos, non, sino tamén cunha certa carga, non? A gastronomía entendida como cultura. En esa liña nace, pois, o proxecto no que estou traballando nos últimos meses, que veríades no tríptico que aparecía como Proxecto Terra, Cultura máis Gastronomía, pero que, bueno, para evitar equívocos con outras historias que están funcionando, incluso algunha delas, o Proxecto Terra estivo aquí representado nestas xornadas, finalmente optamos polo nome de Laboratorio de Ideas Gastronómicas. O Laboratorio de Ideas Gastronómicas o que pretende xogar un pouco en terra de ninguén. Non está nin no ámbito académico, nin no ámbito da industria alimentaria, sino que pretende ser o elo de conexión entre ambos, non? O que intentamos, sobre todo, convencer a institucións, pero tamén a particulares que están a desenvolver o seu traballo día a día neste sector, de que a gastronomía non é só un xeito de gañar cartos, que o é, obviamente, concretamente nesta comarca, na Ría, é un dos motores económicos, senón que é un recurso cultural de primeira magnitude. En ese sentido, é moi de agradecer a implicación, neste caso do Concello de Boiro, non, permitindo que hoxe esteamos aquí falando deste tema, porque moitas veces cando vai falar con institucións e intenta convencelos de que a alimentación, o sector gastronómico alimentario non é só un sector económico máis, senón que ten unha carga conceptual, digamos, de máis calado, atópase primeiro con moitas reticencias e logo con moitas ideas preconcebidas que é moi difícil romper, non? Todos sabemos, por exemplo, que sempre falamos de pratos de toda a vida, que levan entre nos toda a vida, non? E cando lle contas a xente, por exemplo, por poñer un exemplo moi práctico, que o polvo a feira non ten moito máis de 100 anos de antigüidade, ou que a empanada, tal como a coñecemos hoxe, non pode ser como moita xente entende un prato medieval. Cando ti preguntas en povos, por exemplo, do norte de Galicia, che din que o prato tradicional de toda a vida e que eles aseguran que está documentado desde a Idade Media é o arroz con leite, intentas explicarlles que non, pois daste conta de que hai unha falta de conexión entre os tópicos, por unha banda, entre os produtores, que son un motor económico de moitas comarcas como esta, un motor fundamental, e entre o coñecemento académico que pode haber dese sector, non? E ese é un pouco ese punto de unión, ese nexo é onde nós estamos traballando, e por eso agradezo a oportunidade de poder explicar tamén estes temas aquí. E isto me leva a decir tamén que non pretendo dar aquí, pois, moitas achegas novidosas, senón facer un pouco un estado da cuestión, aproveitando que temos tamén representantes municipais aquí, non, para vender un pouco esta historia de continuidade de todo o que se está a facer aínda hoxe, pois a industria relacionada coa exportación do produto mariño, e ver de onde veñen as cousas, cando nacen, cando se desenvolven, porque hai cousas que van adiante ao longo de milenios e outras que desaparecen, porque hai materiais ou recursos que están no ambiente e non se empezan a utilizar ata determinada época, non? E, bueno, no título que tendes no tríptico vedes que falamos de 3.000 anos de historia da alimentación, pero vamos ter que remontarnos un pouquiño máis. Vamos falar de 3.000 anos de historia nesta zona concreta, pero obviamente temos que irnos un pouquiño máis atrás e empezar facendo unha alusión moi breve ao período paleolítico, ao pouco que coñecemos en Galicia dos hábitos alimentarios do período paleolítico, que, bueno, que hai que dicir que non se saen do que é habitual no conxunto do norte da cornisa cantábrica. Falamos dunha actividade basicamente de caza e recolleita dos produtos que aparecen na natureza, e en Galicia non contamos con demasiados datos. Probablemente o xacemento que nos está a fornecer con máis información é a Cova da Valiña, en Castro Verde, e os datos que proporciona, como dicía, non difiren do que un podería esperar nun xacemento da cornisa cantábrica no Paleolítico superior, non? Falamos dun sistema económico de producción baseado, como dicía, na caza e na recolección, pero, bueno, o que sí que chama a atención, e sobre todo veredes que chama a atención en relación con épocas posteriores, é que se teñen identificado neste xacemento ata 18 especies de macromamíferos, non? Entre as que están o cabalo, os bóvidos, os cérvidos, xabarín, oso, lobo,
etc. E tamén temos a representación temos unha vértebra de peixe que evidencia un primeiro achegamento á explotación dos recursos fluviais, non? Que é algo que non vai ser demasiado habitual, cando menos cos datos que temos na actualidade, que non deixan de ser parciais, e que non vai reaparecer ata bastante máis adiante. Avanzando un pouco no tempo, entrando xa no neolítico, vamos ir atopando na zona noroeste os datos que temos, probablemente os máis completos veñan de xacementos da zona de tras os montes, no límite coa provincia de Ourense, como é este caso. Vamos a toparnos cun problema que é unha constante en arqueoloxía en Galicia, que é o problema da conservación, non? Falamos de solos cun pH eminentemente ácido, que dificulta moito a conservación dos restos que nos permitirían coñecer os hábitos alimentarios, os hábitos de relación co entorno de recolleita desta época. Falamos tamén de dificultades para diferenciar os vestixios que nos quedan de determinados grupos de mamíferos. Por exemplo, é moi difícil no estado de conservación dos restos óseos diferenciar óvidos de cápridos, entón, aquí temos que metelos normalmente dentro dun mesmo grupo hasta épocas bastante máis avanzadas, pero sí que temos datos abondo como para entrar nunha caracterización do período e sobre todo nunha secuenciación dos fitos fundamentais que van ir dando forma ás cousas que se desenvolven máis adiante, non? Arredor do 10.000 antes do presente comeza nesta zona do noroeste unha fase de progresivo incremento da temperatura que vai propiciar unha expansión da cuberta arbórea e vai propiciar tamén, consecuentemente, unha expansión de determinado tipo de macromamíferos, como pon ser cérvidos, determinado tipo de bóvidos, etc. Nesta época temos un predominio das especies dos quercus, da familia dos carballos. Aparecen tamén xa identificadas algunhas outras especies que en principio son aproveitables, e digo en principio porque iredes vendo que non sempre se aproveitan tanto, non, como a familia da castaña ou os prunus. Todas estas modificacións favorecen a aparición dunha pirámide trófica sustentada nas grandes mandas de herbívoros que, como dicía, atopan o seu hábitat neste bosque que se expande. Arredor dos 7.500 antes do presente identificamos xa algunhas queimas sistemáticas que tenden a explicarse como técnicas que faciliten a caza, non? Ainda non falamos dunha época na que a agricultura estea extendida, senón que máis ben estamos vendo xa unha acción do home sobre o medio para facilitar a caza. E xa a partir desta época, entrando xa no final do sétimo milenio, sobre todo no sexto, atopámonos con que vamos ver que hai dous modelos de explotación, digamos, dous modelos económicos convivindo en paralelo. Por unha banda hai unha continuidade cun modelo que arranca do Paleolítico, que é o que dicíamos, basicamente actividade cazadora-recolectora vinculada a estes grandes bosques, pero por outra banda constatase xa a presencia dun segundo modelo que probablemente o que máis nos interesa falando da ría, que é a temática da charla de hoxe, no que constatamos unha notable explotación dos recursos mariños, tanto de marisqueo como da pesca na franxa costeira. Dentro deste esquema evolutivo que vamos trazando, podemos ver como alrededor do ano 8000 xa temos evidencias de recolleita de carácter máis sistemático, xa non falamos dunha recolleita máis puntual como en fases anteriores, senón falamos dunha recolleita con almacenamento de carácter máis sistemático. Alrededor do 7.000 antes do presente aparece xa a pesca e o marisqueo no registro arqueolóxico dunha forma máis espallada, non son casos puntuais. Alrededor do 5.800 podemos empezar a falar de que empeza a estenderse un primeiro modelo de agricultura, sobre todo na zona sur de Galicia, e que nos 500 anos posteriores vai irse espallando cara ao norte, non? Empeza unha penetración desde o sur, comenzando no ano 5.800 e que alrededor do ano 5.000 está un pouco xa identificada no conxunto do noroeste. Compre sinalar, en calquera caso, que si ben é certo que estas datas son así, non vai estenderse con carácter xeralizado ata casi 2 milenios despois, non? Ata alrededor do ano 3.500. E é tamén neste período, xa a final do quinto milenio, entrando no cuarto, cando empezamos a atopar evidencias de domesticación de animais.
Trátanse, en calquera caso, de datos que non difiren do conxunto do que podemos atopar no conxunto do noroeste, do norte da cornixa cantábrica, non? Por exemplo, no abrigo de Coveaga, en Vizcaya, temos tamén concheiros que se poden datar neste sexto milenio. No xacemento de La Trecha, en Cantabria, tamén está constatada actividade marisqueira alrededor do 6000. En Pico Ramos, en Santi Mamiñe, tamén no País Vasco, nunha fase antiga do Neolítico, aínda non se identifica unha actividade domesticadora nos xacementos, non? Pero sí que empezamos a atopar estes datos, pois, posiblemente que indican un inicio, unha actividade moi primaria na agricultura. O grande cambio en Galicia, en calquera caso, podemos situalo alrededor do 5000 antes do presente, non? No que se dan unha serie de cambios decisivos. Por unha banda, coa adaptación da agricultura extendida a todo o noroeste, as especies máis habituais que empezamos a topar no rexistro arqueolóxico son o trigo, a cebada e as fabas. Por outra parte, nesta fase vamos vendo como a fauna domesticada, en especial gando ovicaprino, co que dicía é moi difícil discriminar no rexistro arqueolóxico, entón os agrupamos neste grupo conxunto. A aparición de gando bovino, aínda que pode sorprender nun primeiro momento, é de momento moi esporádica, non? En calquera caso, a cabaña domesticada no rexistro ten unha presencia moi inferior a de animais salvaxes, produto da caza que siguen a ser os materiais predominantes. Por outra banda, seguimos tamén coa actividade recolectora, fundamentalmente de froitos como bellotas e abelás. Pouco a pouco, ao longo deste cuarto milenio, a agricultura vai ir incorporando novas especias, ademais do trigo e da cebada van a aparecer xa o millo miúdo, a avea ou o panizo, e o sistema de produción agraria vai comenzar a adoptar nesta época dúas formas en certa medida complementaria. Por un lado, vai haber un sistema de producción baseado en terras baixas, nas que se van realizar queimas de terreos boscosos, que van liberar terreos para a explotación agraria, e por outro lado un modelo de explotación de zonas de cima, como pode ser aquí a zona superior da Serra do Barbanza, nas que o bosque ten de por sí unha menor presencia e que de algún xeito facilitan as condicións, non? Como dicía, este quinto milenio e a transición ao cuarto supoña a consolidación do modelo agrario gandeiro respecto a épocas anteriores, e pouco a pouco vamos ver como estas dos actividades van gañando peso no sistema de producción en detrimento da caza e da recolección, que segundo vayan avanzando o tempo van ir pasando a un papel subsidiario. Vamos a ir documentando nesta época especies que moi probablemente son xa aproveitadas con fins alimentarios, aínda que hai que decir que as evidencias que temos non permiten garantilo, pero bueno, que son especies como o piñeiro, o castiñeiro, o serval, o madroño, os arandos, a zarzamora, os berros, o allo silvestre ou o lúpulo, que moi probablemente sí que están a ser xa recollidas con fins alimentarios. A partir do ano 4500 empezamos a toparnos xa con actividades máis complexas. O xacemento que tiñamos na imaxe Buraco da Pala, tras os montes, no que temos evidencias de todas estas actividades que veño comentando, pero sobre todo atopamos xa evidencias de almacenamento de vexetais a grande escala, non? Nesta mesma zona, non neste xacemento en concreto, pero noutros xacementos de tras os monte, atopamos tamén xa muiños que nos indican unha presencia da agricultura cerealística importante, e atopamos tamén moi importante artefactos relacionados probablemente coa produción queixeira, non? Falamos xa, por tanto, xa non só da gandería, sino de conservación, non? Da produción, da conservación de excedentes, do desenvolvemento de toda unha tecnoloxía que anteriormente non está constatada e que permite afrontar pois épocas máis duras, épocas nas que pola escaseza de pasto, pola clima, a produción leiteira sería probablemente menor. Todas estas son evidencias, como dicía, que nos falan dunha economía cada vez máis baseada nos sistemas de produción agrícola e gandeiro, nas que a produción, como comento, de produtos alimentarios pasa a ser un piar fundamental. Cara a segunda mitade deste milenio van irse diversificando as especies cultivables, non? Xa non falamos só desta tríada que tiñamos, trigo, cegada e fabas.
senón que vamos a topar ata 3 tipos de trigo diferente ou 2 tipos diferentes de cebada e outros produtos, como poden ser o liño e a dormideira, que non teñen en principio unha finalidade estrictamente alimentaria e que están falando pois do que comentábamos, non? Dunha actividade agrícola cada vez máis complexa, cada vez máis imbricada na actividade económica da sociedade. Tamén se vai incrementar neste período a presenza de brásicas, a familia de grelo, repolo, a familia na que están a colza, a familia da berza, da mostaza, aínda que hai que dicir que é moi difícil, téndese a pensar, e ademais parece non unha das opcións máis obvias, que serían cultivos para alimentación, pero tamén cabe a posibilidade, como se ten constatado noutras zonas de Europa, de que algunha destas especies se producira para a elaboración de aceite, non? E sería interesante porque aí nos estaría falando tamén ou ben de sistemas de conservación a través da conserva en aceite ou ben de sistemas de cociñado máis complexos que a aplicación de calor ou de lume de xeito directo. Todos os xeitos, a marxe desta actividade agrícola e gandeira, a actividade recolectora sigue a ser un piar fundamental. Digamos que de momento estas son actividades moi incipientes que empezan a desenvolver tecnoloxías, probablemente tecnoloxías de conservación, de procesado dos alimentos, pero que siguen a estar nun papel secundario respecto a actividades máis tradicionais como é a actividade recolectora. Vamos a tomar tamén, xa entrando neste cuarto milenio, algún produto que entra dentro destes tópicos que comentaba antes, non? Aquí sempre hai unha serie de ideas preconcebidas neste sentido, como que, por exemplo, a vide chegou a Galicia cos romanos. E é certo que a explotación da vide chegou cos romanos, pero tamén é verdade que no rexistro arqueolóxico xa desde este cuarto milenio vamos a topar a vitis vinífera, é dicir, a viña autóctona, probablemente consumida como froita, non? Así que é certo que a conservación e a fermentación son moi posteriores, pero bueno, hai que falar de que o produto xa estaba aí en certa medida, aínda que fora a pequena escala, estaba a ser aproveitado. En canto a explotación gandeira, xa que ata agora nos centramos na agricultura, o xacemento da Palavella en Ourense ven a mostrar xa unha maior presencia de animais dos que comentábamos con anterioridade. Podemos falar xa casi dunha igualdade dun 50% entre animais domésticos e animais salvaxes, non? Seguimos cun predominio evidente dos ovicaprinos, que supoñen alrededor do 60% do total dos restos identificados no xacemento, mentres que o gando bovino en menor medida cabalo e xabarín teñen unha presencia moi inferior. Por primeira vez para esta etapa, como dicía anteriormente falando de paleolítico, é unha cousa que ia aparecer nun xeito moi puntual, por primeira vez para esta etapa é na Palavella onde aparecen evidencias dunha explotación dos recursos fluviais probablemente xa cun carácter máis sistemático. E vamos ir entrando xa, como dicía, na zona que nos interesa, xa nos vamos atopando cerca deses 3.000 anos aos que facíamos alusión no título. E vamos ir botándolle un ollo aos primeiros datos que temos para a Ría de Arousa. Na Ría de Arousa temos a sorte de contar cunha serie de xacementos estudiados neste sentido, o que non é en absoluto habitual para outras zonas de Galicia, non? Teño indicados no mapa, como vedes, no extremo sur o xacemento dos Pericos en Aguiño, temos indicado tamén o xacemento de Areoso, no illote do Guidoiro Areoso no centro da ría, temos o xacemento do Achadizo en Cabo de Cruz e o lugar no que nos atopamos hoxe, non? Os castros do Neixón. Son 4 exemplos de 4 épocas ou de 3 épocas sucesivas que fornecen datos desta explotación do medio con fins alimentarios moi interesantes e que nos permiten de algún xeito establecer unha sucesión que, como dicía, non podemos establecer para outras zonas de Galicia. É interesante ver antes de entrar nos xacementos concretos, como xa nesta época na que vamos a empezar a falar, xa entrando no período megalítico, vamos a toparnos cunha serie de cambios, non? Primeiramente unha serie de cambios de carácter climático. Vamos a toparnos con un clima lixeiramente máis cálido que o que temos na actualidade, cunha pluviosidade moi elevada, un paisaxe de pradeiras e bosque de caducifolia. A temperatura do mar probablemente tamén nesta época
é lixeiramente máis alta que a actual. Falamos seguramente de en torno a 2-3 grados máis altos, que non parece demasiado, pero en canto a hábitat das especies da ría, como veredes, vai ser un dato importante. No caso concreto do Barbanza, contamos con algúns estudios da zona dos Chaos, en os que veremos como decae a presencia de polen arbórea, o que parece indicar unha expansión do terreo cultivable. No xacemento da Parxubeira, en Mazaricos, non demasiado lonxe da zona que nos ocupa hoxe, vamos a topar tamén indicios de algo moi semellante, unha actividade deforestadora e a presencia importante de polen de cereal. En canto a exemplos de explotación dos recursos marítimos, o xacemento de Areoso, está unha imaxe, coido que dos anos 80, anterior á excavación, que podemos situar na transición do terceiro ao segundo milenio, dá xa mostras obvias dunha explotación sistemática de ostra, mexillón, lapa, e amosa tamén unha importante colección de vértebras de peixe, inaugurando así, cando menos polo momento, mentre non contemos con máis datos, unha relación de intensidade crecente entre os habitantes da ría e os recursos mariños do seu entorno máis inmediato. Neste mesmo período vamos a topar tamén evidencias de produción leiteira, aínda que non aquí nesta comarca, xa que a manteiga de vaca aparece como aglutinante nas pinturas do dolmen de Dombate. Isto nos indica, por un lado, a presencia dunha importante cabaña de bóvidos, e, por outro lado, unha produción que permite excedentes que non se destinan únicamente a recurso alimentario, sino que aparecen neste outro uso de aglutinante nas pinturas, e nos fala tamén, por outra banda, de algo ao que aludíamos antes, da expansión de novas tecnoloxías de conservación dos alimentos. Se antes falábamos do queixo, a manteiga está nesa mesma liña, e aproveitar os excedentes para épocas nas que a produción leiteira probablemente sexa menor. Para a idade do bronce contamos, como sabedes, con non demasiados datos. E a imaxe obvia, a imaxe que nos ven a todos a cabeza, e a min en particular, sería este tipo de imaxes. O problema que temos é que probablemente a proliferación deste tipo de imaxes, que seguramente nos están a falar de actividade cinexética, pois están a indicarnos probablemente a súa excepcionalidade. É dicir, falamos casi con total seguridade de representacións de carácter simbólico ou de carácter ritual, e, por dicilo de algún xeito, nos non ritualizamos as actividades cotiás. Probablemente do que se trata aquí é de representar unha actividade que, polo seu carácter simbólico, pola súa carga de heroísmo, de virilidade, de algún deste tipo de valores, se está a representar como algo excepcional, e entón dun xeito directo nos está a falar de que a caza, que como víamos ata as etapas anteriores seguía a ser o recurso esencial, probablemente xa na idade do bronce perde ese carácter e pasa a ser un complemento da agricultura e da gandeiría, un complemento ademais, como digo, seguramente con un carácter excepcional que lle dá esa carga simbólica de prestixio de poder, entrando xa no período castrexo, que probablemente o que máis datos ten aportado ata o momento, vamos a falar dese xacemento un pouco extraño, un pouco que está pero que non está, que é o xacemento dos Pericos. O califico de extraño, de anómalo pola tipoloxía, e, tamén probablemente porque estamos pendentes aínda de coñecer máis datos, pendentes de publicación, pero, aquí xa nos fala, se falábamos no caso do Areoso dunha explotación marítima sistemática, pois os indicios aquí son basicamente os mismos. Como vedes, son, neste caso, lapas, vígaros e caramuxos, son produtos do seu entorno máis inmediato, e aquí vamos a topar xa outro elemento relacionado coa alimentación que nos indica si a representación dos grabados rupestres nos falaban da perda de importancia probablemente da caza. Este tipo de achados nos falan do contrario, de que a actividade agricultora vai ir gañando importancia na produción alimentaria. Este é un muiño escavado na rocha que apareceu nas excavacións realizadas nos Pericos, e que nos fala xa dunha produción de carácter máis sostido.
Antes de entrar no castro do Achadizo, vamos falar brevemente do castro do Neixón, do que non trouxen imaxes porque, bueno, está aquí ao pé e probablemente tiña menos sentido, non? Por unha banda, atopámonos aquí con unha serie de materiais cerámicos que son anteriores á conquista romana e que evidencian un contacto comercial moi probablemente relacionado co feito alimentario, non? Falamos de cerámica de mesa de orixe púnica que podemos situar alrededor dos siglos IV e III e que aparecen no Concheiro asociados a este outro tipo de vestixios que temos que vamos comentar máis adiante, e falamos de ánforas e cerámicas campanienses romanas que nos falan deste tipo de intercambios. De todos os xeitos, os datos que proporcionaron as campañas nos 2004 e 2005 do equipo dirixido por Xurxo Allán nos permiten entrar en detalles sobre os restos animais, sobre os restos malacolóxicos do caso do Neixón, que están estudiados nunha profundidade que non é habitual ata a data, non? E que esperemos que no futuro, noutra serie de xacementos, vaya convertíndose na tónica. En canto a malacofauna, os traballos sobre o Concheiro do Neixón teñen identificado restos de mesillón que supoñen, segundo as zonas de cata, entre o 60 e o 95% do total, tamén restos de ostra que supoñen alrededor do 30% do total, non? O resto das especies que aparecen nos concheiros teñen unha presencia moi inferior, o longueirón entre un 5 e un 14%, a meixa entre un 1 e un 2%, logo temos outra serie de especies cunha representación inferior a 1%, como pode ser a lapa e o caramuxo, mentre chama a atención a ausencia de restos de berberecho, algún exemplar illado no castro pequeno. De todos os xeitos, aquí volvemos sobre o que dicíamos do cambio climático e do cambio das temperaturas da auga. Convén non esquecer que os datos parecen indicar que vivimos unha fase con augas lixeramente máis cálidas que as actuais, polo menos ata o século II antes do cambio de era, que logo a temperatura irá situándose en parámetros equivalentes aos actuais, entrando logo nunha fase de enfriamento que vai chegar ata o século XVIII. Convén tamén ter en conta que o berberecho é unha especie de aguas basicamente frías, é dicir, unha especie que se dá en Galicia, pero que se dá tamén no Mar do Norte, en Irlanda, en Escocia, e que moi probablemente a súa ausencia do rexistro arqueolóxico na ría nesta época teña que ver con ese incremento da temperatura da auga que comentaba, non? 2-3 grados poden parecer non moito, pero poden estar marcando a diferencia sobre a ausencia de berberecho nese período e a súa proliferación en épocas posteriores, sobre todo a partir da Idade Media, e na actualidade. Como vedes, cos datos que vos comentaba, o que atopamos no Neixón son especies características dos dous substratos que temos aquí, tanto o substrato rochoso, no caso do mesillón, ostra, caramuxo ou lapa, como o substrato areoso, sobre todo representado por longueirón e ameixa. E isto nos indica unha explotación do entorno máis inmediato, non? O que vai ser unha constante en xeral en todos os castros da franxa marítima e en concreto na zona da ría da Arousa. En canto á representación de restos de mamíferos, aquí vamos xa a topar unha diferencia respecto a épocas anteriores. Se ata aquí falábamos dun predominio absoluto dos ovicaprinos, aquí van supoñer, no caso do Neixón, un 38% total dos casos estudiados. E se falamos de biomasa, e non só de número de pezas atopadas, moito menos, non? Aquí xa atopamos aos bovinos cun 75% do total da biomasa estudiada. Así que temos nun primeiro lugar na cabana gandeira do castro aos bóvidos, seguidos de ovicaprinos, en último lugar, por debaixo do 20% total, ao porco. Perdón. E logo hai outro dato que convén apuntar, sobre todo de cara ao que vamos falar máis adiante, que é a introducción do factor gusto, que ata agora non entra, non? Ata agora falamos de factores como pervivencia e recurso ao que se ten a man, non? A utilización dos recursos que están na contorna máis inmediata, pero coa romanización vamos a topar que entra en xogo o factor gusto. E como vamos a topar? Pois o vamos a topar cunha diferencia respecto a esta época que estamos comentando agora, que é fundamental, non? Ata estas datas e ata a romanización, os animais de todas as especies comentadas vanse sacrificar en época adulta. Isto se vai facer
por razóns prácticas, é dicir, un animal adulto produce máis carne que un animal en fase de crecemento, por unha banda. Caso dos bóvidos, ademais, permite o aproveitamento leiteiro da fase adulta de vida do animal, que no caso de sacrificalo durante a fase de crecemento estaríamos a perder. Probablemente no caso dos bóvidos tamén estamos a falar do aproveitamento da forza do animal, non? Nos traballos da agricultura. Incluso poderíamos falar tamén dun aproveitamento do esterco, non? Para as actividades agricultoras. En ese sentido, é máis práctico o seu sacrificio en épocas adultas, non? De momento estamos falando de que de 14 exemplares, de bóvidos que se teñen identificado no Castro do Neixón, 13 foron sacrificados con máis de 9 meses de vida e deles 9 con máis de 24 meses de vida. É dicir, consúmese vaca e non terneira. O mesmo ocurre cos ovicaprinos, sacrificados xeralmente entre os 2 e 5 anos de vida, e cos porcos que se sacrifican entre os 12 e os 36 meses. Interesante tamén destacar que respecto a épocas anteriores, aquí atopámonos coa ausencia prácticamente total de restos de cabalo ou de fauna salvaxe, non? De feito, o único resto que se ten localizado nos datos que hai publicados sobre Castro Neixón de cérvido é unha peza traballada que nin siquiera nos indica que ese animal fora consumido. Pode haber sido consumido ou pode que non, e que fora simplemente aproveitada a súa cornamenta. Pasando o Castro do Achadizo, Cabo de Cruz, que é o que tendes en imaxes, vamos a toparnos con unha situación moi semellante, pero con peculiaridades, e son peculiaridades rechamantes debido á escasa distancia que temos entre os dous xacementos, non? Entre Neixón e Achadizo. Vamos a toparnos con 3 niveis de concheiro, datables o primeiro deles no século IX, por tanto anterior ao xacemento Castrexo, no que vamos a topar basicamente Lapa, o que nos pode indicar máis que un lugar de habitación, un lugar de aprovisionamento, de captura. Xa entrando no contexto propiamente Castrexo, vamos a toparnos cun concheiro, o chamado concheiro B, datable a partir do século VIII, e o concheiro A, que vai chegar ata o século II. En canto a especies, vamos a topar representadas basicamente as mesmas que no Neixón, pero con diferencias fundamentais e rechamantes, como dicía, tendo en conta a distancia. Mentres que o mexillón no Neixón representaba o 60% do total, máis en algunhas zonas, en Cabo de Cruz vai representar o 21% do total. A lapa, que representa o 21% do total no Achadizo, vai representar menos do 1% en Neixón. O caramuso, que representa outra vez o 21% no Achadizo, representa menos do 1% no Neixón. A meixa 16% no Achadizo fronte ao 2% no Neixón. O berberecho supón o 2% no Achadizo, mentres, como dicíamos, no Neixón a súa presencia é moi esporádica. E, sin embargo, a ostra, en Cabo de Cruz, supón o 6% do total, mentres no Neixón falamos dun 31%. En xeral, do que podemos falar é de que probablemente o radio de acción de habitantes do Castro do Achadizo era máis amplo, probablemente recurriu á explotación dos areais da praia Carregueiros, probablemente incluso ata a praia de Barraña, e que nese sentido a presencia de fauna propia de entornos areosos está moito máis representada, non? Interesa ver como o predominio de determinadas especies en xeral, sobre todo o mexillón e ostra, pero fundamentalmente o mexillón, vai manterse constante de cando menos desde o século VIII, ata que probablemente por sobreexplotación desaparece do rexistro, non? Atopámonos aí unha fase na que probablemente por sobreexplotación do recurso máis inmediato, o recurso que estaba ao alcance da man nas rochas de Cabo de Cruz, desaparece e ven ser sustituído por diversos tipos de ostra, longueirón e ameixa, fundamentalmente. En canto á explotación gandeira, neste caso, os datos sí que van ser máis semellantes aos do Neixón. Bóvidos, ovicápridos, porco, supoñen o 98% do total, e tamén aquí vamos ver como o sacrificio vai ser realizado na fase adulta dos animais. Os datos que temos neste caso en relación coa agricultura son indirectos, aínda que a localización dunha serie de muiños, fundamentalmente muiños de man no entorno doméstico, nas inmediacións ou no interior das vivendas, parecen falarnos dunha moenda a pequena escala de uso familiar ou de uso individual, non? Para autoconsumo.
máis interesante probablemente dos achados, aquí vemos, bueno, algúns dos restos óseos e dos restos do concheiro. O máis interesante, en calquera caso, probablemente dos concheiros do achadizo, son as súas peculiaridades en relación coa actividade pesqueira, non? Aquí temos algún dos anzos que se teñen localizado ata o momento, pero aparte desta aparición de anzos de bronce, vamos ver como hai a aparición de restos dunha serie de peixes, bueno, que siguen sendo habituais na zona, non? Dourada, faneca, congro, xurelo, maragota, ollomol. Chama a atención a presencia de pescada, que non é en absoluto habitual nos concheiros e non é unha especie que se poda capturar desde a franxa costeira, non? Probablemente tamén é certo que é unha presencia moi esporádica, podemos falar dun caso puntual, pero probablemente está a falar de outro tipo de explotación pesqueira. En canto a estes restos, no caso do achadizo é especialmente interesante a proliferación de restos de dourada que ademais evidencian un procesado moi interesante, non? Os restos de dourada que se localizan aparecen sin cabeza en todos os casos e probablemente están falando dun consumo en dúas fases. Primeiramente, o animal seguramente era limpado e descabezado, a cabeza consumiríase en limpo, e os lombos serían conservados de algún xeito. Máis probable é que, dada a tecnoloxía da época, foran sometidos a secado ou a fumado e gardados, pois, do mesmo xeito que falábamos antes dos produtos lácteos para épocas de máis dureza, non? Pero é o primeiro xacemento destas características no que temos documentada unha industria de procesado do peixe a este nivel, non? E logo, bueno, simplemente destacar tamén que neste concheiro teñense atopados restos queimados de diversas especies de peixes, bueno, que están a falar do seu consumo cociñado, non? Probablemente asados directamente sobre o lume. E falando, para rematar, co período castrexo doutros xacementos, en xeral temos que falar dunha economía de base cerealística baseada no trigo, mentres que panizo, cebada ou centeo, que vai ser a grande novidade desta época, xa que anteriormente aparecía dun xeito moi esporádico, terán unha importancia secundaria. Aparecen tamén as leguminosas e, en xeral, unha importante variedade de tipos de brásicas, non? Os que aludíamos anteriormente. Mantense a recolección cunha presencia especialmente salientable da bellota, mentres que a caza, como apuntábamos xa desde a idade do bronce, pasa a ser unha actividade, diríamos, que residual, non? Cunha importancia moi escasa no sistema económico castrexo. E chama a atención a ausencia absoluta de restos de vitis vinífera ata entrar en contextos xa plenamente romanizados, non? Si anteriormente fora explotada mediante recolección, nesta época non temos ningún vestixio que indique o seu consumo. A gandeiría segue as liñas xa indicadas, predominio do gando bovino e sacrificios exemplares adultos, e unha importancia crecente do porco que vai ir gañando peso e presencia, sobre todo a partir da romanización. O estudo dos concheiros permite ver como, en xeral, a área de explotación dos distintos xacementos é inmediata, o que condiciona diferencias entre o entorno cantábrico, por exemplo, e entornos máis expostos e os xacementos de interior de ría. Así, mentres en castros como a Peneda, en Redondela ou Montealegre, en Moaña, os datos son semellantes aos xa vistos para a zona de Arousa, con predominio da Meixa, Longueirón, etc., en castros cantábricos atoparemos diferencias sustanciais. Punta da Atalaya, por exemplo, en San Cibrao, hai un predominio absoluto de especies de rocha como a lapa do mexillón e peixes como a maragota, coa peculiaridade de que aquí por primeira vez identificamos o consumo habitual de especies propias de zonas de cantil como o percebe, que supón un 11% do total dos restos, ou os erizos, que na zona das rías non se ten constatado o seu consumo ata o momento. Entrando xa na época de contacto coa cultura romana, vámonos a topar con dous cambios fundamentales. Por un lado, a industrialización dos sistemas de produción e, por outro, algo ao que aludíamos anteriormente, a introducción do factor gusto. En canto á produción a gran escala e a industrialización, a romanización introduce o salado industrial. Vámonos ir a esta imaxe. Isto é o xacemento de Toralla. O xacemento de Toralla está no bosque que vedes a pé da ponte na zona de terra.
Bueno, van a aparecer unha serie de salinas asociadas a entornos costeiros como a de Toralla ou como pode ser a maior escala a da zona do Areal en Vigo, que nos están falando xa non só da produción de sal para exportación, sino probablemente dunha actividade de salazón moi intensa, non? Que non atopábamos ou que non temos documentada hasta este momento. Aparecen tamén nesta época, ademais do sal, outra serie de elementos fundamentais para a conservación e procesado de alimentos, e hai dous que van ser decisivos, non? Por un lado, a introducción do aceite, non tanto do cultivo do olivo, que sí que aparece na zona máis oriental de Galicia, no Val do Sil, por exemplo, como a importación de aceite de oliva, non? Aceite de oliva probablemente non tanto para utilizar dun xeito directo en cociña como para a conservación, non? Aquí xa falamos dunha conservación xa non só a través do afumado ou do secado, senón que se introduce a salazón a nivel industrial e a conservación en aceite, non? As conservas nese sentido. E outro elemento fundamental é a introducción do viño, non? Por iso viña insistindo tanto de que, si ben é certo que existía a vitis vinífera e está documentado o seu uso en fresco, non estaba documentada o seu procesado, non? A elaboración de viño. A introdución do viño, ademais de modificar definitivamente a paisaxe e a economía do noroeste, trae consigo a introducción dun novo elemento que en principio pode parecer secundario, pero que é tamén fundamental, o vinagre, que abre así un novo apartado de cociña e de conservación mediante elementos ácidos que será desenvolvido e fundamental na Idade Media. Outro elemento importante nesta época de romanización é a introducción do garum, o condimento básico da cociña romana, que aparece recollido xa no libro de Recoquinaria de Caius Apicius e que vai pervivir ao longo da Idade Media. O garum elabórase con peixe azul, sobre todo con xarda, con vísceras de peixe, aceite e especias que se deixan macerar ao sol e que era de algún xeito tamén unha forma de conservar o peixe. En este sentido, moi curioso, que nos anos 40 do século pasado, Xaquín Lourenzo recolleu na costa atlántica galega a receita dunha salsa tradicional chamada garo, que vou ler nas súas palabras, ¿no? Con las crías pequeñas de sardina y caballa, los llamados macareus, se hacía no hace mucho el garo, disolviendo en aceite la carne de estos pescaditos. Estamos, obviamente, ante a pervivencia dunha tradición romana que seguiu entre nós, pois, como digo, ata os anos 40 do pasado século. En canto a introducción do factor gusto que veño aludindo, hai varios elementos significativos, non? En castros romanizados vemos como a idade de sacrificio do gando é cada vez menor. O gusto impón o consumo da terneira no lugar da vaca, sacrificando así a produción de carne máis racional e a forza do traballo do animal en beneficio do gusto. O mesmo pasa co consumo do cochinillo no lugar do porco ou co consumo do año e do cabrito. O modelo de consumo de ostras, por exemplo, vai ir tamén nesta liña. Resulta moi significativo que en castros, pois como pode ser Viladonga, non se teña documentado a presencia de ostras, pero que sí que vamos a topar coa romanización plena un gusto das clases máis adiñeiradas, digamos, por este produto, non? Así vai aparecer a ostra en lugares como o campamento de Ciadella, en Sobrado dos Monses, e sobre todo moi representada incluso como material de construcción en centos de miles de exemplares no caso de Lugo ou no caso de León. Por outra banda, xacementos castrexos romanizados como a de Besa en Ribadeo vannos falar dunha produción da ostra a nivel casi industrial, non? Amosan unha grande cantidade de restos de ostra, aínda que dun tamaño uniforme e moito menor que o dos exemplares atopados en Lugo ou en León, o que nos parece falar dun centro de producción e procesado no que os exemplares, como na actualidade, son clasificados por calibre e aqueles de máis calidade pois son levados aos centros de poder, non? En este caso a interior, quedándose na costa exclusivamente aqueles que son rexeitados pois porque non dan a talla para ser consumidos polas familias poderosas nos grandes centros urbanos. Bueno, aquí simplemente son imaxes, en este caso da explotación de Toralla e neste caso do xacemento de Ciadella en Sobrado dos Monses, do que falaba aí un momento. Para ir rematando, vamos facer un paso moi rápido polas épocas plenamente históricas, non? A época medieval, aquí a teño caracterizado como a Idade Escura pola ausencia moi importante de datos. Esta ausencia se debe, por un lado, á falta de fontes escritas relacionadas especificamente coa produción alimentaria, sobre todo porque non contamos con tantos datos, non hai un corpus de datos procedentes de excavacións como pode haber en épocas prehistóricas.
Así que, moi brevemente, simplemente temos que decir que hai unha liña de continuidade dos sistemas de produción de época romana, coa plena incorporación á dieta do viño e do aceite, que, como dicíamos, se incorporaban na época precedente, e, por outro lado, unha continuidade nos sistemas de explotación dos recursos máis inmediatos de todo o que vimos comentando da época prehistórica. A unidade básica de produción, perdón, vamos quedarnos xa aquí, a unidade básica de produción nesta época vai ser o casal, que en certo sentido é herdeiro do esquema funcional da vila romana. O casal é unha granxa ou unha agrupación de pequenas granxas, de pequenas vivendas illadas no entorno rural que teñen carácter autosuficiente, capaz de xestionar a explotación do seu entorno máis inmediato, dentro do esquema de poder feudal do que dependían. Este é o motivo de que en zonas especialmente aptas para o cultivo, como pode ser aquí no noso contorno máis inmediato, pois o val do río Coroño, abunden topónimos como casal, en ocasións tamén vila, e outros relacionados coas actividades accesorias do casal propiamente dito, como poden ser curral, horta, granxa, maceiras, maciñeiras, etc. Por outra banda, e aínda que o aceite penetrara xa no período romano, como comentáramos, non será ata a etapa medieval cando a influencia musulmana introduza en Galicia a tradición do fritido, típica do Mediterráneo fronte ao cocido ou asado característicos de zonas da fachada atlántica, e por outra ingredientes como as especias, o comiño ou a pementa que van pasar a ser parte da nosa tradición culinaria, non? E sobre todo os cítricos, que pasarán tamén a ser parte consustancial da nosa gastronomía e do paisaxe da costa do noroeste. É agora cando nacen os escabeches tal como os coñecemos na actualidade, coa participación de viño, especias e cítricos, e tamén é agora cando toma forma a tradición romana dos ingredientes envoltos en masa, que aquí acaba concretándose en empanadas, timbales e costradas. O que tedes na parte superior da imaxe é unha ménsula que está no Pazo de Selmírez, en Santiago de Compostela, e como vedes, unha das figuras ten na man un obxecto que ven dando lugar a polémicas, si é un pan, si é unha empanada, si é un timbal. Bueno, o que ten desde baixo é un timbal tradicional da zona de Valga, aquí no río Ulla. Como vedes, os paralelismos son evidentes, non estou a dicir que é esa, pero se non é, ben podía ser. Para rematar, vamos falar simplemente 3 liñas sobre a eclosión contemporánea, non? Por darlle remate a esta liña que vimos trazando desde o Paleolítico. Hai 3 elementos fundamentais. Por un lado, a tradición do comercio do produto marítimo, que arranca da época medieval e que vai ser propiciada polo perfeccionamento das técnicas de secado e ahumado, así como ao perfeccionamento das conservas, ao que vimos aludindo, tanto en aceite como escabeche, que converten a ría de Arousa nun núcleo fundamental do comercio marítimo, con portos como os de Cambados, Vilanova ou Vilaxoán, cobrando especial importancia no comercio de sardiñas mesmo a nivel internacional. Por outro lado, a expansión do fenómeno conserveiro provoca en primeira instancia a modificación radical dos sistemas productivos. Como sabedes, por exemplo, para o caso de Boiro, o catastro da Ensenada a mediados do século XVIII sitúa en Abanqueiro ata 38 produtores de ostra. O que tendes na imaxe é un mapa da ría de Pontevedra que ten feito un traballo exhaustivo, no que vedes que hai ata un total de, se non me equivoco, 59 centros de produción de salazón e conservas a mediados do século XIX. Os datos para a ría de Arousa non foron estudiados a un nivel sistemático, pero podemos estar a falar de alrededor dun cento de explotacións destas características desde mediados do século XVIII a comezos do século XX. Estamos ante unha proliferación que non se dera ata ese momento e que ten que ver coa implantación en Galicia, non só na ría, en todas as Rías Baixas, dunha serie de familias chegadas de Cataluña, os Masós, Trepat, os Ferrer, etc., que van modernizar toda esta tradición das conservas, pois falábamos de conservas en aceite, conservas en escabeche, e as van a industrializar, non dándolles o pulo que hoxe coñecemos. E isto vai ter, digamos, un efecto colateral, que vai propiciar o auxe do comercio marítimo, inicialmente destas conservas cara a outras zonas, xa da península, tanto Portugal como Mediterráneo, como as colonias españolas, fundamentalmente en América, e isto vai propiciar a súa vez un comercio de ida e volta. Os barcos saían da ría con estas conservas cara, por exemplo, cara a Cádiz, cara a Mediterráneo,
e volvían facendo parada no porto de Oporto para cargar de viño que entraba primeiramente na ría e que logo se destinaba a norte de Europa, fundamentalmente a Inglaterra e Holanda, non? E todo isto vai propiciar unha eclosión xa non só dos sistemas productivos e industriais, sino de todo o tecido económico da ría que vai estar vinculado con este tráfico marítimo. Un último aspecto que querería tocar antes de rematar é a influencia fundamental dos novos produtos que van chegar, sobre todo a partir do século XVII de América, dos que convén sinalar como a zona da ría ou outras moi próximas xogaron un papel decisivo na súa entrada xa non en Galicia ou en España, senón no vello mundo. Pataca, por exemplo, unha das primeiras referencias fiables que temos para a súa presencia en España, a sitúa cara ao ano 1580 no convento franciscano de Herbón, aínda que hai outra teoría que relaciona a súa presencia en Galicia coa presencia de Sir Francis Drake na ría de Vigo no ano 1589, despois de chegar de América. Sabemos que nese viaxe Sir Francis Drake si descubriu Pataca en América, que para eles non era coñecida, e que a trouxe a Inglaterra. É unha das teorías de penetración da Pataca en Galicia, sitúa nesta estadía no verán de 1589, en concreto na ría de Vigo, non? Ou o caso do millo, que tamén é outro dos elementos casi icónicos, non, do paisaxe agrario da ría na actualidade. Sabemos que a súa chegada a Europa se realiza a través do porto de Tapia e Casariego, moi cerca de Ribadeo, en Asturias, no ano 1604, pero a primeira referencia que temos para o seu cultivo na fachada atlántica europea o sitúa en Corrubedo no ano 1630. É dicir, apenas 25 anos despois da súa primeira chegada ao xa na península de Barbanza, xa na zona das rías, estamos a ter un cultivo documentado do millo. Ao final non fai falta insistir demasiado en como a pataca, o millo, o pemento, o tomate, o chocolate, a vainilla e moitos outros produtos modificaron para sempre a dieta do noroeste no que foi o penúltimo episodio ata data dunha historia da alimentación nas rías, na que, como vedes, hai cousas, nin todo o que pensamos na actualidade que é tradicional é tan tradicional, nin moitas das cousas que pensamos que son modernas son tan modernas, non? Simplemente, para rematar, dicir que, bueno, que é moi difícil atopar liñas de continuidade en todo este proceso histórico ao longo do tempo, que, bueno, si ben é verdade que o produto do mar, o produto costeiro, sí que é unha constante, cando menos, desde finais do Neolítico, como vimos de falar, nin siquiera aí podemos falar dunha continuidade permanente, non? Por exemplo, o produto marítimo icónico desta zona, en concreto de Boiro, como o mexillón, como falábamos, está representado en algúns xacementos, pero en outros ten unha presencia moi anecdótica. E, bueno, isto simplemente nos indica que probablemente estamos a falar de datos moi parciais, tendo en conta de que, como comentaba, só un 20% dos xacementos castrexos marítimos están estudiados con mínimo de profundidade neste sentido, e que probablemente futuras campañas, datos que están por publicar de campañas xa realizadas, pois neste caso concreto de Neixón, pois posteriores a 2005 ou de outros xacementos cercanos, probablemente modificarán pois a perspectiva que temos na actualidade, que, bueno, que está baseada nestas liñas que vimos de exponer, non? E nada máis, moitas gracias.